sobre o Brión. Os reis magos na montaña. A bella castañeira sobre o carreiro. Pero despois de telas todas postas, parecenme poucas. Quedan demasiados espazos baleiros. Que fago? Xa sei, os meus xoguetes. Dera coa solución, así que foi coller algúns dos xoguetes vellos que xubilar había tempo. Un pez rosa de plástico, último supervivinte de toda unha tribu e que marchaba ao asalto do Forte Apache. Unha pequena moto de carreiras avariada e o seu piloto. E unha bonequiña un pouco hippie, ca guitarra en bandoleira. esta non sabía moi ben que facía ali. Seguramente chegara a casa por casualidade, dentro da caixa de deterxente para a lavadora ou algo así. Nunca xogara con ela, pero, mirando a ben, era realmente un gran xoguete. A rapariga esta, tan feita, vouna colocar aquí, ao lado da castañeira. Os indios andan sempre rodeados de animais, así que mellor sitio que o rabaño. E colocou un pegadiño a cola da última vella que puxera. Perfecto. E o piloto de carreiras? Onde poño o piloto de carreiras? Por último, a moto de carreiras co seu piloto debaixo dunha árbore de plástico bastante alta, que noutros tempos fora unha verdadeira árbore de Nadal, unha desas que se mercan nos grandes almacéns, e cos que construíra un bosque petiño dos reis e os camelos. Agora sí, agora todo está no seu lugar. O neno contemplou satisfeito o seu traballo e despois foise deitar. Tal fora o esforzo que fixera que, nada máis botarse na cama, caeu rendido. Nese momento, espertaron todas as figuriñas do nacemento. O primeiro que abriu os ollos foi un dos pastores. Notou asiña que no Belén había algo novo e diferente, algo que non vira nunca antes, unha novidade que non lle facía ninguna graza. Pero que este tipo que se ganó o rebaño, amado con unha machete na man, que lle quererá facer des pobres ovelliñas? Vaille preguntar. Ei, ti, quen eres? Que pretendes? Marcha xa, se non queren que chamo os meus cans. Jau, é un ser pelosa. Como dixeches? Escoita, fálame claro, entendes? Ou mellor non fales e marcha con tu infanciña encarnada a outra parte. Eu quedar, jau. E esa macheta, a que ven? Para que a queres? Agora non me dirás que para cariñar os nosos rabaños. Machetas ser para cortar leña. Noite fría e eu quero facer lume. Con semellante balbordo tamén espertou a castañeira, que, nada máis abrir os ollos, veu a rapariga coa guitarra en bandoleira. Quen és, nena? E que clase de gaita é esta que levas? Non é unha gaita, é unha guitarra. Non estou cega, vexo moi ben que é unha guitarra, pero sei que ti non sabes que nos Beléns se están permitidas as tambomas e frautas. Pero a miña guitarra ten un son precioso. Escoite. Escoite, mire. Non teña vergonza, señora.
ninguén en todo Belén escoitou o berro da veliña. O piloto escollera precisamente ese momento para despertar, e o primeiro que fixo foi poñer en marcha o motor. Que buscas? Asustar as ovellas? Que son esas cousas?
Despois de escutar a Pansoriña e vendo que aqueles intrusos non lle facían ningún caso, os pastores, a castañeira e as demais fundiñas anesáronse moito e decidiron artellar un plan para botar definitivamente os 3 intrusos do seu belén. Cando se disponían a facelo, unha voz autoritaria detivos. Mirade, os 3 reis magos veñen cara a nós. Oh, majestade, que honor! O meu nome é Baltasar, non majestade. Majestade non é un nome. Eu chámome Gaspar. Eu son Melchor. Hola, Baltasar. Boas noites, filliña. Oín a túa música. Ben, o certo é que non se oía moito con todo este barullo. Non está mal o que tocas, aínda que xa escoitei cousas mellores. Gracias, Baltasar. Jau, eu ser gran xefe touro sentado. Jau. Saúde tamén a ti, touro sentado, ou águia negra, ou nube veloz, ou como te chames. Boas noites a ti tamén, Loto. Boas noites tamén a vos. Por certo, a boiña chegou unha montaña ornecendo as túas castañas. Que ben, ole! Pois esta rapaza quería levarnos. Veña, veña. Parecía a ti. A rapariga esta semella boa. Non ten cara de ladroa. Este individuo ca macheta tampouco lle fez sospeitar. Presentouse nos nacemento coa cara pintada de roxo. Probastes a preguntarlle como chegou ata aquí? Non fai falta preguntarlle, está ben claro. Pretendía facer estragos nos nosos rebaños. Eu escoitar mensaxe, pasa a homes e mulleres de boa vontade. Eu ser home de boa vontade e vir en representación do meu povo. Escoitastes? A mensaxe é para todos igual. Para os brancos e para os negros. Para os que van a pé ou en moto. Para os que tocan as frautas ou a guitarra. E se odiades os que son diferentes a vos, entón é que non entendestedes nada da mensaxe de Nadal. Fíxose un longo silencio. Ninguén se atrevía a decir nada. Ata que a vella dixo: Ei, rapariga, gustanche as castañas? Anda, como as cantan, regálache. E vostede, piloto, tamén quere. Señor touro voador, perdoe, é que non te entendimos ben o seu nome, e por iso lle chamamos Fociño Carnado, sabe?